O equipo de Bon Natura do CEI Perro Salía de Castro levou a iniciativa para que o seu centro se adrixe ao Plan Revitaliza, un plan organizado pola Deputación de Pontevedra xunto co CEIDA, co obxectivo de concienciar tanto a comunidade docente como o alumnado das problemáticas dos residuos. O Plan Revitaliza foi ofertado a todos os centros de Galicia pola Diputación de Pontevedra, enviando correos electrónicos para ofertar a posta en marcha dun composteiro en todos os centros. Entón, como no centro había mestras e mestres interesados, pois solicitouse tanto as charlas para formar tanto os nenos como os mestres, logo a posta en marcha, o que é actividade práctica, non? O composteiro afianza a posta polo cuidado medioambiental que fan dende o Colexio de Carril, xa que será o complemento perfecto para a súa horta ecolóxica. Sí, é que a finalidade de poñer o composteiro no centro ven un pouco determinada polo uso que lle queremos dar, porque temos unha horta na que pola primavera plantamos, bueno, leitugas principalmente, pero hai outras cousiñas, e entón a intención é empregar o compost na horta do centro. Para concienciar os alumnos, a Deputación de Pontevedra impartiu charlas, xogos e talleres sobre compostaxe, e os máis cativos demostran todo o aprendido. De restos orgánicos para a horta, para botar, para poder echar o compost nas plantas. Para botar os restos das merendas, cando a xente non tira as mondas a papeleiras, tira o composteiro, ou se non queres máis, o botas aí, sobre todo de froitas. Malas ervas. As moscas, os caracóis, as miñocas. Dende fai un mes, a Deputación de Pontevedra está instalando no Concello de Vila García varios centros de compostaxe comunitarios. A previsión é seguir instalando outros novos, e para iso estánse a realizar charlas informativas nos vecindarios.